Ola, amigas e amigos. Hoxe vou falar con... Ei, Sonia, que che pasa? Véxote intranquila. Non aguanto máis. Non aguantas máis? Que é o que non aguantas? É que teño ganas de facer pis. Pis, pois vai ao cuarto de baño. Teño medo. Tes medo? Pero se no cuarto de baño hai un váter, un lavabo, unha toalla, un bidé... Pero eso non dá medo. Polo váter poden sair crocodilos. Crocodilos? Non, os crocodilos viven no río, non nos váteres. Sí, pero poden subir polo cano. Eu vou facer pis por mí. Polo cano non pasan. Os crocodilos son gordos, son gordísimos. Como van caber polo cano? Vai tranquila ao baño. Crocodilos no váter. E os crocodilos delgados non pasan polo cano. Somos os bolechas, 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 somos os bolechas. Seis irmãs máis un can. Os bolechas. Vou facer pis. Un 5. Saio de casa. Esperad un momento. Ei, onde vas, Carlos? Agora tocache a ti. Vou facer pis. E non podes esperar a acabar a partida. Teño moita gana. Ai! Carlos! Xa vou! Xa vou, Braulio. Non teñas tanta presa. Total vas perder como sempre. Non é polo parchís. É que teño tamén gana de facer pis. Ai... Non podías esperar nin un minuto. Non me xaba por min. Carlos, acaba. Contigo aquí non me sae o pis. Fai así. Xa verás como sai. Carlos, vaite. Estou lavando as mans. Ou ti non as lavas despois de ires ao váter? Carlos! Agora tócame tirar a min. Saco un 6 como a Pili, conto 20 e volvo a tirar. E se saco outro 6, como a Loli, e conto outras 20. E se saco un 5 como ti a ti, e conto 20 máis. Carlos, vaite xa. E se como outra vez a Pili, gano a partida! Carlos, pecha a porta. Carlos, pecha a porta do cuarto de baño. Con ela aberta non me sae o pis. Ai, xa pensei que non marchaba máis ese pesado. Ai, ai. Braulio, acabaches. Ainda non empecéi. Pois acaba. Que nós tamén queremos facer pis. Non me faledes. Se falades non me sae. Braulio, acaba. Levas moito tempo no cuarto de baño. Pili, non entres. Pecha a porta. Braulio, que non aguantamos máis. Loli! Pecha a porta, é que non entre ninguén. Viña. Xa podedes entrar. Se saco un 6... Papo a Carlos e conto 20. Ei, Chispa, ti non podes mexar aquí, tes que ir fora da casa. Veña, mexar fora, fora. Carlos, vais a Chispa ao parque, quere facer pis. Que mira, Sonia? Se hai un crocodilo no váter. Sonia, no váter non hai crocodilos. Podes facer pis tranquila. Podes subir polos calos e comerme o cu. Quédate comigo. Vale.
Se saco un 6, como a Carlos, e conto 20. E se saco outro 6, como a Loli, e conto outras 20. E se saco outro 6... Non. Se saco outro 6, voume para casa. Non podo sacar 3 6 seguidos. Braulio. Que? Non movería esas fichas de sitio. Sí. Esta non estaba aquí. Esta tampouco. Están todas cambiadas de sitio. Eu non as movín. Sería Tatá. Chispa xa me xou. Tata é o único que non fixo pis. Sí. Tata non me xou. Sí que me xou. Pero me xou por él. Somos os bolechas, con vos queremos tocar. Escoitar amigos, témonos que presentar. Eu son Loli. Eu son Pili. Sonia. Braulio. Carlos e tamén Tata. Falta chispa, que tamén queréis xogar. Somos os